Aquí no Land Rover pasan cousas moi curiosas. A ver, isto é un programa de televisión. Son películas. O que pasa é que non é verdad moitas cousas. Por exemplo, a mí dicese... Eu non como nunca aquí no platón. Parece que como, verdad, Mon? Pero non como. Son películas. Sí, película todo. E entonces aí xa hai un tempo fixemos un concurso, un precio xusto, que buscábamos o precio xusto dunha carretilla. Unha carretilla. E unha persona, un tal Nisio, que creo que ese nombre nin existe, pero bueno, eu dixelle, se acertas levas a carretilla. E el pensou que falaba en serio, levou no cabrón. Vamos recordar ese momento de Nisio no Land Rover. Mira. Toma micrófono. 65. O seu precio xusto é de 65 euros. Aí vai. Ole! Aí vai, señor. Levou para casa. E foi ao cura e bautizárona. Mira. Sí. Levauna ali ao seu pueblo, de onde é, Nisio? De onde é? De Gulans. Gulans, Ponteareas. Sí. Levauna ali e levantou o cura da cama, que estaba o cura reventado de traballar do día anterior. E levantou o cura para bautizar, para bendicir o que seña a carretilla. Están aquí os dous, non? Nisio e Gonzalo están aquí. Nisio e... Gonzalo é o cura, non? A idea nosa era que salíran por aí Nisio ca carretilla e o cura montado na carretilla. Pero non sei se isto é fantasía, para mí sería precioso. Entendo que o equipo comentoullo, pero a mellor non lle pareceu adecuado a Nisio. Pero bonito era, non? Ahora entrar aí. Vades entrar vos? Sí. Temos algo Ah! especial. É que a banda ten unha canción especial para que entre Nisio e Don Gonzalo, será, non? Habrá que chamarlle Don Gonzalo, non? Efectivamente. É un cura moi novo, Bueno, pode ser unha persona igual, eso non... Estáis xa preparados? E tú sabes se van vir montados ou non, Mon? Intentámoslo. Vale. No, eu cura, eu creo que sí. A ver se é a mesma carretilla, amarela, A ver se non nos engaña, trae outra carretilla distinta. Estaba marcada, me parece. Veña, con todos ustedes, Nisio y Don Gonzalo. A carretilla está tuneada. Hombre, Pero con que permiso lle puñache tú a carretilla? é miña. Tra. Gonzalo, nunca colleras unha carretilla na man, non? No. Confeso que non. Ten aquí o nombre, sí, Ruliña. Porque realmente, Gonzalo, a carretilla foi bautizada ou bendicida? Bendicida. Bendicida. Anisio, faltan ya aí unhas charlas de catequese todavía. Estamos aí. Entonces, É que Nisio dixo, van bautizar a carretilla. Eu nunca vin bautizar unha carretilla, no, se bendice. Se bendice, Se Nisio, bendice. céntrate. Canto hai que non vas a misa? Ti eres cura ali en Gulans? Sí. Ti onde eres? Eu sou nativo de Arcade. Un nativo como se foras un apache, dixeche. Son de Arcade, son de Que foras Arcade. un Sioux. De Arcade. Sí. E estás, non se dice destinado, non? Son párroco, sí, en Gulans. En Gulans. En Cantas parroquias Ponteareas. levas? 5. 5. Tú, Nisio? Eu ninguna. Eu vivo en Gulans. Vale, a carretilla, onde vive? En Gulán, en miña casa. Está na túa casa? Sí, está en miña casa. Pa ti é túa? Home. Tu nena,
Tú nena. Tu nena. Tú nena. Tú nena. Tu nena. E gracias por bendicila, non? Porque bendicir, que fai? Que se ve... Porque bendícense moitas cousas. Todo se bendice. Os coches... Os coches, as casas, as persoas tamén. As persoas non. Sí, tamén se poden bendicir porque as Dios te persoas. bendiga. Dios te bendiga, claro. E logo, pois, os locais de traballo, os instrumentos de traballo, moita xente che pide moitas veces, pois, cando van a comezar cun negocio, cun algo, bueno, que un proxecto, no? Pois que bendigas A o bendicir local, o que negocio. bendigas, sí. Vale. Sí, sí. Estamos te vendo aí... Eso é en Gulanes? Sí. Na Pascua. Na Pascua. Pero meteslle lucerío aí. Iso parece unha misa que bendice aí a Panorama. Está moi chulo. Inicio, céntrate. Primer sacramento, bautismo. Segundo, confirmación. Terceiro, Cásate si quieres. Si no. Primeiro, a ver, estoy en el seminario, ¿eh? Tú non digas nada. Primeiro, bautismo. Segundo, Primera comunión. segundo, Primera comunión. Terceiro, penitencia ou Eucaristía. No, espera. Teño que diciros, Vamos a ver. Eucaristía o cuarto. Confírmame este punto. Sí. Eucaristía o cuarto. Bautismo, confirmación. ¡Gonzalo! ¡A ver! ¡No me enfades! No, é que antes dixeches comunión e Eucaristía é o mesmo. É que comunión non existe, Néstor. Eucaristía. Comunión é Eucaristía. Eucaristía, sí. Primeiro bautismo, segundo confirmación, terceiro penitencia, cuarto Eucaristía, quinto... Confirmación, segundo. Aló, cale segundo. Non digas. Sí. Primeiro bautismo, segundo confirmación, terceiro penitencia, cuarto Eucaristía, quinto unción de enfermos, sexto orden sacerdotal, sétimo matrimonio... Isto ben vaiseme. Moi ben. Como fun? Moi ben, moi ben. Bautismo. Primeiro bautismo. Confirmación. Segundo, confirmación. Terceiro, penitencia. Cuarto, Eucaristía. Quinto, unción de enfermos. Sexto, orden sacerdotal. E sétimo, matrimonio. Toma! Sin embargo, os mandamientos creo que se me foron, É que eran moitos mandamentos, eran 10. E aparte agora, como non nos obligamos a aprender de memoria, os nenos, No. pois xa se perderon, non? Se van perdendo. Antes sí que nos obligaban, Coloréanos. A ti non che valeu para nada que che obligaran, pero quero dicir... Absolutamente nada, pero sí que fun a moito tempo a catequesis. Moito tempo non é, vai ser... Fun 3 anos, Porque repetiche, era repetidor. No, 3 anos. A lingulanza eran 3 anos. Pa comunión é 1 ano ou 2 de catequese. Ahora 2. Ahora 2. Pero- Pa confirmación, Sí, tamén outro dos. tamén 1 ano ou 2. E pa matrimonio Eu fixen é penitencia despois. Pois é penitencia. Eu fixen pouco. Bueno, Gonzalo, moitas gracias. A ver como lle explica isto a Monseñor ahora. Nós como vimos que bendiciche a carretilla, nós temos aquí tamén para bendicir unha cousa. Bueno, non sei se pode chamar cousa. Nós collimos a semana pasada, collimos unha mascota no programa que se chama Can Robert. É un can que lle pasou un coche por encima. E ahora se o podías bendicir, ou bendicir ou bautizar. Non, bautizar non se pode bautizar, porque... Antes, se non te bautizabas, dicían que ibas para non sei onde. Para onde ibas? Por purgatorio. Onde ibas? Purgatorio. Non inventes, No, Ernesto. por purgatorio. Sí, non invento nada. Pero eso cambiou, creo. Ahora, aunque non te bautices, tú vas directo para arriba de todo, non? Arriba. Arriba de todo. Arriba, a máxima, Champions. Está Can Robert preparado. Tú mira hoy. Y si vale para bautizar, bautices, y si no... Un aplauso para Can Robert.
non ve, claro. Non ve. Este é a mascota do programa, que chamase Can Robert porque é un rato. Porque Ratibum xa estaba collido. E aí está... Bueno, pero unha bendición... Porque as bendicións que buscan, que cando bendices un local ou cando bendices un coche, que buscas? Bueno, pois pides esa protección, non? Que vaya ben, que... Bueno, pues que teña esa que forza... teña unha vida larga, non? Que en principio non ten por que ter enfermedades. Salvo que haxa un gato por aí. E dicense unhas palabras ou... No, é Urbiatorbi, Urbiatorbi, xa está, exactamente. Que es un pouco de auga? No, é preciso. Tú que es un pouco de auga? Pois, cando queiras... Moi ben, pois... Longa vida o Land Rover. O Can. O Can Rover. Mételle outra, mételle outra. Non ve. Vale, Can, quédate por aquí ao noso lado, por favor. Unha última cousa e xa te deixamos. Hai tamén o que é cando xa alguén vai pasar a mellor vida. Que eso chámase unción de enfermo. Chámase unción de enfermo, non? Que cando lle das descanso... Entón temos aquí unha cousa que queremos lle dar descanso eterno. Se non te importa. Nós tiñamos na mesa do programa, tiñamos unhas mazás moi bonitas e cambiamos ya unha señora moi simpática por o que quixera ela e mandounos, bueno, vou non dicir con cariño, mandounos esta mierda. E entón se lle podes dar paso a unha nueva vida, sabes? Descanse en paz. Non se lle descanse en paz, non? Non se tira al suelo. Pero tiralo tamén me dá non sei que, non? A non sei que caera, non? Por casualidad. Por casualidad. Podes lle dar a un certo enfermo, sí? Un descanse en paz. Pobre. Non hai máis palabras para descanse en paz. Descanse en paz. Non podemos tirar porque a mellor a tía, a señora que non lo mandou, ao mellor meteu as cenizas dun familiar que morrera, que a mellor lle dá pena. Toma, Can. Bueno, Inicio, que tal en Gulans? Gulans é un sitio que eu teño moito cariño, hai moi boa xente ali en Gulans, eh? Te recordan de hai anos. Actuáramos ali os tonechos, fora moi bonito porque pagáranos antes de actuar. Había moita xente, eh? Muchísima. E van á misa en Gulans? Sí. Moito. E con o señor cura moito máis, eh? Desde que Gonzalo é ali... É bon cura, é rápido. Non é que sea Canto rápido. dura unha misa túa? Depende. No, pero unha misa normal de domingo. Os domingos, por exemplo, temos un coro pois todo de guitarras, de xente nova, temos moitos rapaces tamén na catequese, xuntamos os rapaces de todas as aldeas, entón unha misa... Vai a media hora, eh? Un pelín máis. Que non haxa prórroga e... Media hora, máis de media hora? Un pelín máis, depende a veces da xente que hai, os nenos tamén non boto un sermón, sino que con micro inalámbrico, un pouco como agora, pois diálogo cos nenos, explicas os evangelios aos nenos, entón eso leva máis tempo. Como lle gustará eso? Claro, porque faz preguntas e responden de todo. Pero pois unha misa rápida, ao mellor desta que te expresa, ao mellor en 15-20 minutos. 20-25 minutos, máis ou menos, totalmente. Tú chegas arriba, lévalo sellado. Oye, pois, gracias. Lévalo, entonces. Usache algunha vez? Usámoslo no día da andaina. O día da andaina de Andegulans. Pero non para levar leña, ni... No, eso no. De momento no. De momento no. Cuidada. Non sei, nós ao principio queríamos que non la devolvera, pero ahora xa vexo que lle colle cariño a Ruliña. A verdade que sí. Vamos a enterrar con ela. Un aplauso para Gonzalo Inicio. Leva cartilla, leva.